A Cruz Vermella de Santiago conta dende agora cunha nova forma de mobilidade para prestar os seus servizos. Trátase de dúas bicicletas coas que poderán moverse pola cidade, contribuindo así tamén ao seu compromiso co medio ambiente. Servirán para o traslado do voluntariado que forma parte da nosa asamblea, que son 220 voluntarios, que van a facer diversas labores na cidade. Pois pode ser a visita a algunha persoa que está soa na casa, ou pode ser que vayan ao hospital porque teñen que facer un acompañamento aos rapaces que están ingresados alá. Entón, é un xeito que temos nós para facilitarles ese desplazamento, vai na liña do noso compromiso con o medio ambiente. Con isto, a Cruz Vermella crea un novo posto de auxilio do que forman parte dous voluntarios e que as bicicletas van perfectamente equipadas con material sanitario. Unhas bicis, por certo, que foron doadas por dúas peregrinas. Elas quixeron darnos a unha ONG, entonces non querían volver outra vez para aí, porque en principio, ademais, elas eran de Corea, con lo cual un pouco era difícil retornalas, non? Deixaronlles a policía para que lles entregaran a ONG, a policía pensou en nós, nos encantados de recibilas e esperamos facer un bo uso delas. Pois a vos seguro que si lle darán un bo uso.